Iso unha parvada, soñame na cabeza un poquinho e xa está. Non corríades porque sexa a única que estou bautizada. A mí me parece un día importante. Tranquila, que checaremos para o bautizo. Suso, dice bola, que rapaza non é para. O ti sigue. Que pasa con Suso? Gustas? Pero que dices, a muller é cosa súa. Mira, e se dormimos ali? Que noxo? Seguro que non hai nin cobertura. Eu non quero. Veña, non sexas parva, é a única que está en desacordo, non sei. Está oscuro. Non me digas. Si che digo. Mira, isto é un buillo que está nas rodas. Aí hai unhas estaleiras. Subimos? Imos. Ten cuidado. Vou subir un momento. Sí, vamos. Cuidado. Podemos dormir aquí. Está ben? Bueno, pero solamente por non dormir fora, Está ben? Sí, parece estable. Veña, vamos. Cuidado con as escaleiras. Ten que cuidar. Que faz con móvil? Estás falando con aquel rapaz tan guapo? Pero que dis? Parece que alguén pasa de ti. Non vas caer nunca. Xurxo. Xurxo. Que pasa? deixar. Onde vas? Va, Xurxo, exagerado. Xurxo. por eso. Non vos parece que Xurxo está tardando demasiado? Deberíamos ir buscalo, non? É maiorciño demais para cuidarse só. O tempo está todo. Non tiñas que ter acompañado teu amiguito, xa sabes, para andar polo bosque. Pero que disparvo? Pero que dices? Se te notan leguas, veciños polo bosque. Mira, estásme fartando, Tranquilo, que son leyes, tranquilos. Deixa de xa. Por qué? Outro máis. Ahora son só máis, estamos a moito xa. Raquel, perdón polo de antes. Xa sabes que sempre me paso coas bromas e non quero estar malas contigo. Arriba falamos de ir a buscar a Xurxo. Queres vir? Non, non me apetece. Pero van a ir todos, non vas a quedar ti sola aquí. Vamos. Non, está ben.
Xurxo. Xurxo, ¿qué te pasó? Igual hasta que sentimos algo. Pois a que tal esperades? Correde! Corre. Xurxo. Hay que sacarlo. Mirade unha casa. Rápido. Parece que hai unha luz. Igual hay alguien que nos ayude, ¿no? Isto non me gusta, deberíamos volver. Pero que faz? Non podes entrar así. No, pero si no, no hay ninguén. Imos a ver o que topamos. Pois xa va a andar. Como ti queiras. Que oscuro está isto. Encende la linterna. Un candil. Remedios tradicionais. Santi, non alumbrarme aquí por... Pero que dis? Non hai nada. Non hai ninguén. Pero estades solos. Non hai nada. ¡Ayuda! ¡Eh! ¡Corre! Pero que pasa? Que facedes, animais? Pero que non o levantedes. ¡Cala, ayúdanos! Que pasou? Eu escoitei berros e non sei se les pasaría algo. Non escoitei nada. Pasa. Axúdanos, anda. Facedes, que non o movades. Sodes uns brutos. Ves? Cuentas curativas, un cuento de mente de eucalipto, valeriana para banda. Joder, ¿pero qué buscas? ¡Ah, que o desperte! Parade. Vais mancalo. Pero parade. Pero facedeme caso. Non o movades. No, biche. Pero que hai de ver? Como matas a Xurxo? Idiotas. Mira que lle dixo que non o moveran. Tan solo. ¿Qué pasa con Mira, él? cuida. Espera. Mira como traen. Sodes parvos. Perdería moitísimo sangue. Saben? Tranquilas, Sodes idiotas. Por que facedes isto? Dixeña que non o moveran. ¿Pero qué pasa? Como que reláxate? Pero que nos relajemos. Pero tú estás vendo. Estamos no campo e estes dos idiotas se moveron. E dixen que non se moveran. Xurxo non respira. ¿Estás segura? A ver, sí. Tranquila. Xurxo. ¿Pero qué estás diciendo? Xurxo lindo. Xurxo. Mira. Cuidado, A Sam son fantasmas que marchan entre las filas levando un monstruo. No se pueden ver a menos que estés mal bautizado ou non bautizado. A xente da procesión vai morrendo consecutivamente.